Continuamos entonces, a palabra, por favor. Bueno, como estaba dicindo, o que o Xardín está experimentando un deterioro progresivo, faltan luminarias, árbores que se secaron e non se repoñen, en algunhas zonas onde non hai pedra, cando chove, pois, acumula cantidade de agua, o tellado do Palomar tamén está roto, e no pasillo do medio, sobre todo, os bancos faltan un montón de listóns de madeira. Os acordos que se propoñen o Goberno Municipal fará unha actuación urxente no Xardín Valle Inclán, reparará ou sustituirá os bancos do Xardín, preparará ou sustituirá as luminarias que non teñen luz, plantará as árboles necesarias e acondicionará o pombal e o filme para evitar charcos. Hola, Sí, ben, efectivamente é certo que se está vendo un certo deterioro no Xardín. Desde logo, temos claro que o deterioro que sufre o Xardín no que se refire á ornamentación, ás árbores, etc., é consecuencia de determinadas decisións e actuacións que se tomaron hai alguns anos e que foron bastante prexudiciais. De feito, houve árbores que secaron e que houve que cortar debido a esas actuacións de empedrado, etc., que todos sabíamos, bueno, todos non, todos menos o grupo de goberno naquele momento sabíamos que non era o máis adecuado, pero ainda así se acometeron. Tamén nos consideramos que o Xardín debería de ter o cuidado necesario de mantemento, porque neste momento hai farolas que están rotas e bancos rotos tamén, que non teñen, son cousas, o desgaste do tempo e a actuación de algúns vándalos que o deterioran, eso habería que correxilo. E, polo tanto, imos votar a favor da moción, porque consideramos que hai que acometer algúns labores aí. De todas maneiras, no que se refire a plantación de árbores ou arbustos ou o que sexa, a nós nos gustaría, desde logo, que se adopte desde unha posición un pouco distinta a que se tiña, é dicir, en vez de ir a buscar especies exóticas, pois plantar outro tipo de plantas ornamentais que sexan máis que sexan de aquí, entre outras cousas porque aguantarán moito mellor o clima e a situación ao lado do mar, etc. Nos parece que serían máis robustas, seguramente máis baratas, necesitarían menos cuidados e aguantarían máis. Roberto. Boas noites a todos e a todas. Bueno, pois, como se comentaba, bueno, sí que no Xardín houve algunhas deficiencias, algunhas polo paso do tempo, outras polo mal uso, outras por vandalismo. É verdade que cando se poñen en coñecemento noso, intentamos actuar da maneira máis rápida posible. É verdade que agora, nestes intres, que me conste, hai un dos bancos que lle falta unha das madeiras, que está encargada, está pintada, está pendente de colocarse. En canto ao alumeado, é verdade que hubo unha avería que afectou a varias das farolas. Cando se nos puso en coñecemento, avisamos ao electricista do Concello. Evidentemente, por desgracia, no tema do alumeado, este Concello ten un aumentamento moi grande que durante moitos anos non foi moi adecuado. O traballo inxente e as horas de traballo que pasa Ermo creo que están máis que recoñecidas aquí. E agora creo que quedan 2 luminarias que están esperando reposto, as demais están todas funcionando. E a veces, sí que hai retrasos porque entendemos que tamén hai outras zonas urxentes de alumeados que hai que atender no rural e outras zonas que non só son o Xardín. Pero, sí que intentamos acometelas o máis rápido que nos é posible. É verdade que hai algunhas deficiencias, que algunhas xa están reparadas e outras que están pendentes de subsanar. En canto ás árbores, sí que hubo que tomar a medida de cortar algunha das
das árbores que estaban pois secas e demais. E, bueno, estudiaremos pois si é convinte volver a plantar árbores nesa mesma zona, si é mellor plantar noutras zonas, pero, bueno, en xeral, creo que o estado do xardín non é para nada malo. É verdade que hai deficiencias que están aparecendo e, por desgracia, moitas veces por causas de vandalismo e demais, como están sucedendo noutras zonas do Concello, o que nos fai que teñamos en ocasións, en momentos puntuais, pois máis actuacións que facer en algunhas zonas, como neste caso no xardín. Partido Popular. Bueno, yo creo que todos somos conscientes de una realidad que se ve día a día, que es la falta de mantenimiento en ciertas instalaciones municipales y que al final, por ejemplo, es el jardín. No es nada que no se vea en otras zonas, pero sí que creo que es importante que algo que es un símbolo de nuestro municipio y que realmente donde mucha gente pasa su ocio debe estar en otras condiciones y al menos más cuidado, siendo conscientes de que no se puede ser perfectos y no se da la solución inmediata a todos los problemas. Sí que menos alegra que alguien se dé cuenta de esto y lo presente, porque si lo hubiéramos presentado nosotros ya parece ser que, oye, como dice la compañera del bloque, tenemos toda la culpa de que los árboles mueran, cuando realmente ya se hizo actuaciones en ese sentido hace tiempo para tratar de salvaguardar muchos de ellos y se consiguió salvaguardar algunos, pero que creo que lo importante es mantener y cuidar todas aquellas instalaciones y bienes que tiene el Concello y que es algo de lo que realmente últimamente carecemos o no se hace con la debida diligencia. Algo máis? Bueno, nada, eu decir que efectivamente é unha evidencia que o xardín está en estes momentos, bueno, pois non está nas mellores condicións óptimas, que é un sitio que está no centro do pueblo, que hai que atender o rural tamén, e sempre o dixemos, pero nunca tampouco hai que esquecer o centro, os actos vandálicos e eso, bueno, pois sempre se produciron e se producirán, e hai que estar encima para que ter medianamente curioso pois o todas as instalacións municipais. Algo máis? Comparto. Algo máis? Señor Correiro. Nada, decir que intentaremos subsanar esas deficiencias que hai e realmente o traballo que se está facendo, por exemplo, no caso de Sardiñería, están facendo un gran traballo. É verdad que están atendendo zonas que antes non se atendían ou non se atendían máis a menudo e non só pois, o centro do xardín, que parece que é o máis importante. É verdad que ten moita importancia, é verdad que é unha zona de disfrute de moitos de nós, pero, bueno, tamén hai outras zonas que ao mellor antes non se atendían de maneira tan continua, agora intentamos facelo, pero, bueno, poñeremos todo o noso empeño para subsanar todas estas deficiencias. Máis por Partido Popular. Votos a favor da moción. Apróbase por unanimidade e pasamos ao punto número 8, porque o 7 xa estaba debatido. Moción do Grupo Municipal do BNG relativa á distribución dos recursos da Xunta de Galiza os concellos con criterios objetivos e transparentes. Ten palabra o portavoz. Ben, fai non moitas semanas, fai unhas cuantas semanas, estábamos aquí debatindo sobre o POS, sobre o plan da Deputación, o plan único, e dende xa antes e tamén despois desas datas estáse comprobando, estáse constatando que os criterios utilizados, revisados pola Deputación da Coruña, a forma de enfocar este plan único e as liñas de subvencións tamén en eles englobadas son realmente un éxito, non só porque pola facilidade de tramitación, pola reducción dos trámites a realizar para chegar aos mesmos obxectivos, sino porque, además, realmente utiliza criterios que son independentes, totalmente independentes e obxectivos. Vou tratar de ser moi breve. Para min é evidente que con cifras como as que se manexan, por exemplo, a Deputación da Coruña para os 93 concellos da nosa provincia, que estamos a falar de que para este ano 2017 prevese que sean 100 millóns, comenzou o plan único por 74, pero espéranse que sean alrededor de 100 millóns. En cambio, a Xunta de Galicia, gobernada polo PP, achega únicamente o Fondo de Cooperación Local
para os 313 concellos do país, 120 millóns de euros, deixando despois no seu peto unha cantidade moi grande de cartos que se reparten de forma aleatoria e de forma ben partidista. Recordemos os moitísimos casos denunciados pola prensa, xa non só polos partidos políticos, sino na propia prensa, sobre axudas, sobre os obradoiros de emprego, sobre servizos de axuda no fogar, etcétera, onde se priman porcentaxes por enriba do 80, do 85% os concellos que están gobernados polo PP, incluso convenios con Aguas de Galiza. Por lo tanto, aquí o que vimos a pedir con esta moción é que isto deixe de ser así, que os cartos que son dos cidadáns se repartan para ser usados de forma xusta e equitativa e para corregir as eivas, para procurar a estes cidadáns que pagan os impostos unha vida mellor e uns servizos mellores. E, por lo tanto, o que vimos a acordar, o acordo que traemos aquí é o seguinte: instar a Xunta de Galiza a que siga os pasos da Deputación da Coruña, transferindo directamente ao Fondo de Cooperación Local todos os recursos que o Goberno galego destina aos concellos, actuando con transparencia e objetividade no reparto de fondos da comunidade autónoma. Estes criterios de transparencia e objetividade deben tamén aplicarse ao conxunto dos plans e programas que desenvolva o Goberno galego, contando sempre coa negociación previa coa FEGAMP. E a palabra para o socialista. Bueno, pois dicir que estou de acordo coa moción, máis fondos para os concellos, con criterios objetivos e transparencia, é o mínimo imprescindible por criterios caprichosos ou por a cor política, sin máis. Ten a palabra ao Goberno, a portavoz. Sí, desde Nos Pobra tamén estamos totalmente de acordo coa moción, é unha evidencia, xo dixemos en distintas ocasións neste pleno, que o cambio na Deputación da Coruña fora significativo e importantísimo, axuda a xestión, evita congestión e, ademais, dá liberdade aos concellos económica e financiera para levar a cabo accións de goberno que ao mellor de outro xeito non podían levarse a cabo. Por lo tanto, é importantísimo que a Xunta tome nota e empece a apostar por esta maneira de por esta axuda real aos concellos e que os concellos realmente sexamos quen de dar resposta ás necesidades que son moitas dos veciños e das veciñas, que ás veces esas limitacións orzamentarias e esa forma de distribuir os cartos tan caprichosa, como decía antes a voceira do PSOE, pois de lugar que eses servizos non se poidan dar como é debido aos veciños e veciñas. Bien, creo que hay una gran diferencia entre las diputaciones provinciales como entidades locales, muy específicos, el municipal y sobre todo la Junta de Galicia como administración autonómica. No vamos a entrar a ver un tema de valoración de cómo se distribuyen los fondos, porque no es un tema que realmente queremos que tenga esa importancia. Sí que queremos que lo que hay que gestionar, pedir ayudas y sobre todo conseguir infraestructuras y bienes que necesitamos en nuestro concello. Y solo aclarar una cosa, que en el tema del Fondo de Cooperación Local yo creo que el importe de 208 millones de euros no científico, como decía el juego del veneno. Pois sí, sinto moito ter que levar a contraria ao señor Durán, pero desde logo aquí vimos a falar, é moi importante do reparto de fondos. Claro que é importante, porque esos fondos ben repartidos, cantos máis e mellor repartidos mellor, son seguramente os que despois axudan ou permiten que os concellos grandes, pequenos e medianos podan atender en esa atención de proximidade a todos os veciños e veciñas, tanto en todos os servizos, tanto nos máis importantes como poden ser dependencia, axuda no fogar,
como no mantemento das instalacións, na promoción do deporte, na promoción da cultura. Por lo tanto, o reparto de fondos non é importante, é importantísimo. É unha condición importante, é o sangue que fai mover os concellos e, por lo tanto, a forma na que se moven e se reparten esos fondos é importantísimo. Insisto, calquera que sexa, e vai a ser para o ano 2017 os cartos que se incorporen ao fondo de cooperación local é moito máis o que despois o goberno da Xunta achega aos concellos. Por lo tanto, en ese campo as dúas administracións confluen. Son moitos máis os cartos que despois se fan chegar aos concellos, decía, dunha forma casi nunca clara, transparente e obxectiva. Por lo tanto, insistimos, desde o BNG insistimos en que o acordo que traemos aquí de instar a Xunta de Galicia é acaído e é necesario. Por o socialista, por o goberno, algo máis? Sí, insistir, pois no mismo, que oír aquí o portavoz do Partido Popular pedir axuda, o lóxico que sería realmente democrático sería que os distintos concellos de Galicia tiveran a posibilidade de financiar como mínimo os servicios, todos os servicios básicos aos veciños e as veciñas. Esta forma que ten de distribuir os cartos á sociedade de Galicia vai sempre en perxuízo da veciñanza. E, pois, probablemente, responda a outro tipo de criterios que como se move a ideoloxía do Partido Popular. Por o Partido Popular? Yo ya esperaba algo así. No era ninguna sorpresa, pero la realidad es que todos hablamos muchas veces del sistema de financiación, de reparto de dinero y quizás discrepamos muchas veces en muchas cosas. Pero la realidad es que creo que nuestro municipio ha recibido fondos importantes de la Xunta de Galicia y que cuando ustedes, pero cuando otras formaciones políticas gobiernan en distintas administraciones, porque realmente, gracias a Dios, las administraciones pasan por distintos colores políticos, bueno, es un cambio en ese sentido, por lo que en ese momento no interpretaría que era importante esto que sí que creo, vuelvo a definir que lo importante no es lo mismo comparar la Diputación de las diputaciones que tienen su objetivo y su fin en el tema municipal, una administración autonómica que incluso tiene que ser solidaria y estar atento a las distintas necesidades de distintos núcleos, porque muchas veces el baremo de distribución no puede ser la población o la extensión o los kilómetros cuadrados o los kilómetros diarios, porque realmente si no haríamos que ciertas ciudades o ciertos pueblos más grandes siempre serían los beneficiados y otros serían injustamente tratados y no hubieran nunca cumplir sus expectativas. Con ese propio criterio nunca tendríamos el muelle comercial que tenemos, porque nunca podríamos haberlo tenido, no tendríamos el cierre del vertedero, no tendríamos distintas pistas deportivas. Yo creo que todo tiene su buena parte buena y su parte mala. Creo que las cosas no tienen que ser extrapolables de unas a otras. Sí que es cierto que todo es mejorable y todo tiene que funcionar mejor, pero creo que realmente a nivel de recursos no podemos decir que ha sido ni caprichosamente, como siempre calificamos cuando es el Partido Popular. No sé, ¿votos a favor de la moción, entonces? ¿Votos en contra? ¿Abstencións? Desde onde vi, votos pero el criterio que mira por dos lados. En algún sitio hay que poñerte. No te lamentes ahora. No me lamento, pido disculpas. Vale. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é o punto número 9, moción do municipal do PP relativa ás instalacións de contedores de recollida de aceites domésticos e campañas informativas sobre a importancia de reciclarse do mesmo. Bueno, siendo conscientes que nos van a decir que todo esto tenía que estar hecho hace 2 años y que tenía que ser todo perfecto, porque es lo que nos van a decir, pues somos conscientes de que algo que obviamos y vemos continuamente, que realmente, aunque es muy importante y es prioritario el reciclaje, la recuperación y mantenimiento del medio ambiente, hay cosas que se pueden mejorar. Porque la evolución de los acontecimientos van variando y creo que hoy, yo al menos lo que observo es que tendríamos que ser un poco más dinámicos y agresivos. Entendamos la palabra agresivos como un incentivo para
para cambiar dinámicas y mejorar el índice de reciclaje que tenemos en nuestro municipio, que es alto, pero sobre todo además actividades que en su momento se hicieron, después por diversas circunstancias probablemente se han dejado de hacer y que creo que es importante para la recuperación y el mantenimiento del medio ambiente, como es el tema de los aceites usados tanto a nivel doméstico como hostelero, y tratar de completar el amplio despliegue de contenedores que tenemos, tanto de vidrio como de papel en otras zonas del rural a las que no se llega y que ocasionan que en muchas ocasiones la gente, pues por comodidad y por falta de implicación medioambiental, pues lo acumule todo junto con el siguiente perjuicio para el sistema. Lo que para os socialistas. Bueno, pois como xa o voceiro do Partido Popular que o tiña que estar feito, pois eso tiña que estar feito, pero eu vou votar a favor para cuidar o medio ambiente, nada máis. Por unidade. Sí, ben, en todo caso, ainda que sea con 2 anos de retraso, benvido ao Partido Popular a sensibilidade ecolóxica e o reciclaje. En todo caso, nós tamén, efectivamente, vamos votar favorablemente a esta moción, porque, incluso, bueno, animo aos membros da corporación e ao público asistente que comproben o programa electoral co que o BNG se presentou ás últimas eleccións municipais, onde poníamos precisamente esta cuestión da recollida dos aceites usados. Nós éramos un pouquinho máis ambiciosos naquele programa, evidentemente, pero, bueno, parecemos un paso previo e necesario do recollida. Despois tamén, curiosamente, isto de aumentar os contenedores de vidrio de papel nas zonas rurais foi unha solicitude, unha petición recurrente do BNG nos 16 anos do goberno do Partido Popular, e sempre tivemos a mesma resposta, que había unos ratios que marcaba a lei de número de poboación, núcleos, etcétera, que determinaban onde se tiñan que poñer estes contenedores. Bueno, en todo caso, insisto, ainda que sea con 2 anos de retraso, pois benvido ao Partido Popular a estas iniciativas e estas demandas e esta sensibilidade. Por lo tanto, nós vamos votar favorablemente. Por o goberno, que para os Marcos. Bueno, pois quitoume un pouco as palabras da boca o voceiro do BNG, non? Benvidos a coidar o medio ambiente, sobre todo despois de tantos anos pagando multas por verquidos e demais sin intentar facer nada, non? Parécenos unha boa idea o tema do reciclaxe do aceite, creemos que é unha idea que hai que levar a cabo. En canto aos contenedores e ao reparto de contenedores, estáse facendo un aumento no número de contenedores, de feito se levan posto sobre todo nas zonas rurais, neste caso 20 contenedores verde, 16 dos azuis para o cartón, 15 para o plástico, os iglús que se cambiaron cando se fixo, puxeronse os iglús novos para o vidrio co sistema este vertido para máis fácil para a hostelería, pois eses iglús se foron distribuindo entre as distintas aldeas e sí que se está facendo un traballo neste sentido, non? En canto ás campañas de concienciación, tamén se están facendo, de feito, nós facémolas. Fixemos un calendario, traballamos nos colexios, estuvemos con rapaces porque vemos que son os que realmente poden levar a conciencia ás casas de que hai que reciclar, de que hai que separar, estamos traballando nisso, non? E creo que, bueno, evidentemente vamos a seguir traballando porque evidentemente é en algo no que creemos. Se me permiten, esas campañas fixemos con cartos que están no contrato do Baser e que se utilizaban para pagar a página web, cando no contrato recolle que deberían utilizarse para campañas de concienciación, non? Significativo. Yo solo decirles una cosa, es curioso, no nos tienen que dar la bienvenida al tema social, medioambiental, al cuidado de la naturaleza y al reciclaje, porque es curioso. Ustedes siempre se apropian ideológicamente de ciertas banderas, pero la realidad es la que es. Creo que ha sido el Partido Popular el que ha precintado y cerrado el vertedero de la Curota, algo que medioambientalmente no era muy saludable y visualmente era una aberración. Creo que ha sido el Partido Popular el que ha conseguido la construcción de una nueva depuradora totalmente gratis para este municipio. Es el Partido Popular el que ha conseguido que nuestro ayuntamiento sea el más saneado de toda la comarca, con diferencia, independiente de los problemas puntuales que pueda haber, como va a haber siempre. Es el Partido Popular realmente el que consiguió la regeneración medioambiental de la Xunqueira. Pero bueno, ustedes apúntense los tantos que quieran y nos ponen las etiquetas que nos den la gana. Pero la realidad es que al final el que tiene que resolver siempre los problemas que hace las grandes actuaciones medioambientales, como de otro tipo, es el Partido Popular.
mal que les pese a algunos. Porto Socialista, algo máis? Aurelia? Señor Casado? Algo máis? Votos a favor da moción. Apróbase por unidade e pasamos ao seguinte punto do día, que é a moción do Grupo Municipal do PP relativa á obriga de dar resposta pola alcaldía dos escritos presentados polas formacións políticas e os vecinos. Bueno, es una repetición de la moción que trajimos en septiembre del año pasado, donde indicábamos que no se nos contestaba a los escritos y donde se aprobó la unanimidad y el propio alcalde manifestó públicamente en el pleno que oye, se comprometía a partir de ese momento a contestar en un plazo prudencial y breve y que incluso nos solicitaba que no le presentáramos demasiadas preguntas porque su disponibilidad de tiempo y recursos era limitado. Nosotros hemos dejado de presentar preguntas, pero seguimos sin tener respuesta a las que tenemos. Creemos que tanto hablamos de transparencia, de dinamismo y de contestar y de participar, y creo que lo mínimo es que ustedes se comprometan a contestar los escritos de los partidos políticos y de los vecinos. Y es hasta, pues, penoso tener que reiterar esto en una segunda moción 6 meses después de la primera. Y sobre todo, cuando ustedes personalmente se han comprometido a hacerlo. Pero bueno, aquí ya vemos que siempre lo que se compromete y lo que se aprueba, al final nunca se cumple, aunque sea siempre ocupa todo el Partido Popular. Partido Socialista. Bueno, na que entón había votado a favor desta moción, reiterar o que dito en septiembre, o sea, acerca do mismo. Aurelia? Sí, efectivamente, nós tamén votaremos a favor daquela e volveremos a votar a favor desta. Perdón. O BNG leva presentados moitos escritos desde que comezou este mandato e creo que de todos os escritos presentados respondeu por escrito a 3. Algún deses escritos presentados logo foi de maneira oral expresado aquí no pleno e se recibiu contestación oral, pero a maior parte deles siguen sin resposta. Deses escritos que temos presentados, hai un concretamente que presentamos xa hai bastante tempo, no que se pedía unha relación de subvencións solicitadas a outras administracións e cales delas foran concedidas, que, bueno, había o compromiso de que se respondería e non se respondeu, por lo tanto, nos consideramos que, efectivamente, despois de ter o compromiso do alcalde a dar resposta aos escritos das organizacións políticas e dos veciños, non houbo desde aquela neses 6 meses ninguna resposta a nada, por lo tanto, non temos máis remedio que volver a votar a favor, evidentemente. Ben, de acordo. Si é certo que hai escritos que non se deron contestado, en todo caso, eu non convido que presente menos escritos, o que convido é que fagan máis uso da comisión de seguimento, onde o Partido Popular prácticamente nunca pregunta nada, ou lo que si é certo que moitas veces o fai. Temos esa reunión cada 15 días, cada mes, 15 días antes do pleno, onde se pode utilizar para preguntar o que sexa. Existen as preguntas do pleno tamén. Contestar por escrito leva traballo, efectivamente, e non hai tempo suficiente para contestar a todo. Pero nós vamos a votar en contra por a sensación que dá esta moción e estes acordos de que nos tratamos de ocultar algo ou de que non damos a transparencia ou acceso aos documentos cando veñen aquí, saben que tento acceso libre a calquer tipo de documento, cousa que tampouco pasaba no pasado. Bueno, sí. Es curioso lo que pasa siempre, es decir, el acta que hemos aprobado hace al primer punto de orden del día, si quiere, de sus manifestaciones, donde usted mismo dice que solicita que no se les explique tantas cosas por escrito porque tiene capacidad de tiempo, ahora ya no se acuerda. Creo que están ustedes acostumbrados ya al, pues no digo si el engaño o la mentira, pero ustedes se comprometen una cosa, hace 6 meses nos dijo una cosa que iba a contestar, hoy nos dice que no. Bueno, usted mismo, pero después no vengan ustedes de alardes de la transparencia, de la participación. Nosotros podemos preguntar cómo, cuando estimamos oportunos y cómo estimamos oportunos. Usted si quiere nos contesta o no, pero yo vuelvo a decir, creo que tenemos derecho, como partido que representa a un número de vecinos más o menos grande, que usted valorará más o menos y que le respetará más o menos, a pedir información, a recabarla y que se nos conteste. Creo que es lo mínimo que se nos debe hacer. Entiendo que usted tendrá mucho trabajo o poco, pero creo que la labor de la oposición es ser oposición, pedir información, recabarla, analizarla y después ejecutarla. Cuando y como nosotros la pedimos, creo que es cosa
que nos va a nosotros. Y me agrada que, oye, al bloque por lo menos le hayan contestado 3 veces, porque nosotros ninguna. Bueno, ya su forma de hacerlo, de su discriminabilidad, es cosa suya, pero no nos diga que encima, oye, nos eche a nosotros la culpa, la responsabilidad de que no hacen ustedes las cosas como... Partido Socialista, por la algo máis. Quero recordar tamén que foi o último dos portavoces que tivo acceso a gestionar. A forma máis correcta e cómoda de contestar a moitas cousas é dándolle acceso aos expedientes que solicita a través de Gestiona. Por eso me alegro de que, por fin, espero que todos podan ter acceso a Gestiona facilmente e daremos acceso aos expedientes correspondentes para que podan ter toda a información necesaria. Como, por exemplo, cando solicitaron que lle pasemos fotocopia de todas as facturas que se entregan ao Concello. Eso nunca se fixo, nunca se solicitou, nin é algo operativo para o Concello. Sin embargo, si as relacións de pago se poden compartir a través de Gestiona e se poden estudiar e non temos absolutamente nada que ocultar. Volvemos a la misma dinámica. Primero, creo que no ha sido el último portavoz que se ha leído a Gestiona. Ustedes tienen una herramienta que parece muy bien, para ustedes es muy útil, de lo que ustedes quieran, pero nosotros tenemos la libertad y la posibilidad y la obligación de pedir la información como nosotros queramos. Si a usted le gusta o no, no es mi problema. Así que creo que su problema es contestar a los escritos y la documentación que se decide. Si le gusta bien, si no, y si antes lo hacían o no, mira, a mí no me venga. Es que es una dinámica totalmente distinta. Ustedes harían lo que quieran. Yo pido la información que creo que necesito y que creo que es importante. Si ustedes no me la quieren dar, no me la den. Pero encima no me digan que la culpa es nuestra por pedirla. Porque tenemos que hacerlo como ustedes quieran, ¿no? No, ahí no se me entiende. Oye, usted tendrá la herramienta que tiene, pero yo pido información por escrito y creo que lo mínimo que deben hacer, sin haber establecido un plazo, creo que prudente, e incluso se lo saltan, incluso es que usted se comprometió, usted personalmente hace 6 meses nos dijo una cosa y nos dice la contraria. Y encima, los malos son los que mentimos somos los demás, ¿no? Si alguien miente, engaña es usted. Nada más. Eu non lle acusei de mentir, non fago a favor de non acusar a mí tampouco. Usted hace 6 meses se comprometido ahí a contestarnos y no ha hecho ni una sola contestación en los últimos años. Eso non o neguei, eso non o neguei. ¿Cómo? Non o neguei. O primeiro que dicen, que é certo que non contestamos algúns escritos. Pues entonces, ¿quién miente? Es que usted se comprometió a hacerlo hace 6 meses ahí. Bueno, pues si no lo hace, usted mentirá, no mentiré yo, digo yo. Non estou mentindo, non fomos capaces de facelo, pero eso non quere decir que minta. No, Hombre, si todo... sí, que va a hacer una cosa, hacer la contraria no es mentir. Bueno, sí, no pasa nada. Es muy subjetivo su interpretación del lenguaje. Sí. Y eso completamente tamén. Da igual, votos a favor. Votos en contra. E aprobamos a moción. Pasamos á seguinte moción, que é unha moción do Partido Popular do PP relativa á solución do expediente de aperta dunha, supoño que será a apertura dunha nova farmacia na zona de Santa Cruz. Ten a palabra o portavoz. Bien, se trata de una moción que, como todos ustedes saben, en su momento se determinó la necesidad o la posibilidad de instalar una nueva farmacia en la zona de Santa Cruz de Son, y proceso que al final quedó paralizado por la renuncia de las 2 primeras personas adjudicadas en dicho procedimiento y instancias de los titulados de la Asociación de Titulados Farmacéuticos de Galicia. Presentamos una moción en el tema de instar a la Xunta de Galicia que finalice el expediente y siga corriendo en el tema de las adjudicaciones hasta que sea viable para alguna de las personas interesadas. A Partido Socialista. Bueno, vou votar que sí, me parece razonable. Si as 2 personas que tiveron a opción de quedarse ca farmacia de Lesón non lle pareceu viable económicamente, pois me parece que é moi razoable que corra o listado, a lista, hasta que alguén lle interese, non? Me parece ben. Polo de negar. Sí, ben, nós evidentemente tamén estamos a favor de que se finalice o expediente, por lo tanto, hai a apertura dunha nova farmacia na zona de Santa Cruz. Pasa que temos certas dúbidas a respecto do que aquí aparece que por mor das normas vixentes isto está paralizado, non? Nós temos dúbidas a respecto de que se o que comenta o Partido Popular é que as 2 persoas que estaban nese listado, as 2 primeiras renunciaron, a lei o que di é que se dio a lista, non? O terceiro, por lo tanto, se nos pode aclarar esta cuestión? Bueno, creo que xa pode aclarar o portavoz do Goberno. Bueno, esta situación ven dada por unha lei que se fixo, creo que recordaron no 2001, non estou seguro, por o goberno do PP que fai que se podan facer
pois que podamos encontrarnos nestas situacións, non? Donde se licita unha farmacia, neste caso, cando se produce a segunda renuncia, ese expediente queda paralizado e queda anulado, tendo que volver a empezar un proceso de selección, non? Isto o que favorece claramente é que, sobre todo, as farmacias que son menos atractivas de maneira lucrativa, porque tampouco se entende como un servicio público, como ten que ser, para dar acceso aos medicamentos, pois isto o que favorece é que pase o que pasou nesta farmacia, non? Que as farmacias das zonas rurales, que son menos atractivas a nivel de negocio, queden desertas e que sigan prevalecendo as demais farmacias nos núcleos de cidadanía máis grande, non? Tamén favorece que, por exemplo, as farmacias grandes, cando queda unha plaza vacante, podan pedir un botiquín e que se lle deixe facer un botiquín. E quer decir eso, que a farmacia, sin ter a titularidade dunha farmacia nova, o que fai é traslada a un farmacéutico ou, bueno, en teoría ten que ser un farmacéutico, entre que habrá sitios onde vayan a auxiliar de farmacia, a levar a medicación a esa zona e ter ali unha oficina, pois aberta durante unhas horas, durante a mañán, sin ter unha licitación dunha farmacia nova, non? Entonces, isto o que favorece é, pois eso, que as farmacias grandes prevalezan, que as zonas rurales vayan quedando desertas, porque evidentemente a nivel adquisitivo son menos atractivas, porque o entendemento de servicio público e de acceso á medicación e demais, pois non se entende como tal, non? Entonces, estas leyes que se fan sin consultar ca xente que traballa e cos expertos nos temas, pois o que fan é que se leven a situacións como estas, non? Igual que permite que nunha zona como pode ser Santa Cruz, a farmacia podan situalas na zona máis alonxada do núcleo propio de Santa Cruz, buscando, como era nun dos casos destes, estaba casi a situación casi no lagar, máis que en Santa Cruz, nos informes poñía que era en Santa Cruz, fai que estas situacións se fagan, se produzan. De aí a protesta que fan a Sociedade Galega de Farmacéuticos Adxuntos, que é un pouco a que pois está intentando mover todo isto pola injusticia desa lei que permite que se fagan que se produzan esas situaciones sin prevalecer, sobre todo, o servicio público. Sería deixar ben claro que acaba de apuntar o concelleiro, no expediente desa farmacia, en todos os informes técnicos, e ningún concelleiro que estaba naquele momento na Xunta de Goberno se deu de conta de que a farmacia realmente non estaba en Santa Cruz, que estaba na parroquia do Castelo. Non sei se iso tivo algo que ver con que non se le chegara a vir algún día, pero é moi raro que unha persoa pague un proxecto técnico a un arquitecto e teña todo listo e ao final non acabe de abrir a farmacia. E non sei que foi o verdadeiro motivo, pero é algo moi raro, non sei se iso é mentir ou non é mentir, pero que ningún dos informes dixera esta situación non é correcta, debería estar na parroquia de Santa Cruz. Creo que tamén debería, en información que debe figurar e que debe ter todos os membros da corporación. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Bueno, pues yo... es curioso, pero creo que la apertura no de aquella farmacia fue por un tema económico y sobre todo por un tema de implantación en una zona que todos sabemos que no puede ser. Que la persona es libre de plantear una opción de apertura donde quiera y después, si ya no decide abrirla, no hay que entrar a analizar si está dentro del casco urbano o dentro de la zona urbana que le corresponde. Pero lo importante creo yo que es un servicio que se puede dar a los vecinos y que realmente es importante y que si alguien puede estar interesado en hacerlo económicamente viable, se puede hacer y por eso planteamos la moción que tenemos. Por lo socialista, Sí, ben, nós seguimos tendo as mesmas dúbidas que presentamos aquí. Explícome. Aquí o que se nos plantexa é solicitar a Consellería de Sanidade a finalización dun expediente de apertura dunha nova farmacia na Santa Cruz iniciado nos pasados anos que aínda non rematou. Ben, nós polas informacións que nos chegaron, polo visto, houve un ou dous intentos, non sei, de intentar poner unha farmacia na zona de Santa Cruz. Esas dúas persoas renunciaron ou non se lles concedeu porque non cumplían, non sei, polo que acaba de decir ahora o señor alcalde, a mellor une que non cumplía porque non estaba na zona de Santa Cruz, total. Bueno, en todo caso, que esas dúas primeiras solicitudes decaeron. Nós miramos, efectivamente, o
o decreto lei 146/2001, e di que os farmacéuticos solicitantes admitidos, bueno, no artigo 27, os farmacéuticos solicitantes admitidos que non obtivesen oficina de farmacia pasarán a formar parte dunha lista de reserva na que figurarán pola súa orden de puntuación. A renuncia ou perda da adxudicación con anterioridade á apertura da nova oficina de farmacia implicará a adxudicación da oficina de farmacia de que se trata quen figure nese momento no lugar máis alto da lista de reserva, sempre que a solicitase para esa zona farmacéutica. E logo di, ademais, no artigo 31.4, que se o adxudicatario, algún destes adxudicatarios, non realiza no prazo otorgado a instalación da farmacia, revogarase a autorización concedida coa parda de dereito desta, producíndose os efectos previstos no artigo 27.2 que acabamos de ler, por lo tanto, correría a lista. Entón, a nosa pregunta é, só hai dúas persoas e decaeron e, por tanto, eso parou porque non hai máis, porque nos entendendo, ou sea, lendo a lei, entendemos que se había máis de 2 solicitantes, se decaeron eses 2, correría o terceiro da lista. Que é o que impide que corra o terceiro da lista? É a pregunta que facemos. Porque aquí o que se nos di é que só poden ser 2. Nos, lendo a lei, entendemos que eses 2 decaen, sigue correndo a lista. É o que entendemos. En todo caso, nós vamos votar favorablemente a que, efectivamente, este expediente se remate. Pero, insisto, nós temos estas dúbidas e nos gustaría que alguén nos as solventara, non? Porque nós o que entendemos é que se esas 2 persoas que intentaron construir aí a farmacia por distintos motivos non se lles adxudicou, correrá a lista e, por lo tanto, o expediente podría seguir. É a dúbida que temos, nada máis, Señor Mancos. Bueno, nós despois de tentar averiguar por varios sitios como era a otorgación realmente da farmacia, aparte de ler todo a lei que acaba de mencionar agora, por exemplo, que o Colexio de Farmacéuticos de Coruña non nos atendeu, nos dixo que nos dirixíramos á Consellería, a Consellería chamamos e o único que nos dixo é que se presentou a renuncia, non me acordo a fecha, se a 1 de junio ou 11 de junio de 2011, ou algo así, que foi cando se fixo a renuncia, e despois, posteriormente, falando pois coa Asociación Galega de Farmacéuticos Adxuntos, o que nos din é que a lei o que fai é que corra a lista hasta a segunda persoa que se presenta. Se esa renuncia, ese expediente queda paralizado, é o que se fai, o que se pode facer dentro do Concello, porque a solicitude desa farmacia, ao aparecer, foi unha solicitude que se fixo desde o Concello, non foi unha solicitude particular, que o que pode facer o Concello é solicitarlle á Consellería que volva a sacar ese proceso de adxudicación. El, o que me comentaba a min, é que o normal é que esa lista seguira. Pero, según me comentaba el, que ao parecer o que ven na lei, o que se interpreta, é que despois da segunda renuncia queda o bloqueado e ten que volverse a salir. Que é unha das cousas que eles reivindican que non debe de ser así, porque o que conleva é que haya xente que renuncie por ese escaso ganancia que pode dar esa farmacia, entre comillas, pero que se hai máis xente interesada, sempre chegará unha persoa que realmente este interesada en traballar para o que estudiou, en ter unha farmacia, traballar dignamente, pois se non gana 400, gana 200. Pero que sempre pode haber persoas interesadas e que o normal é que esa lista seguira. De feito, que me comentaba, que me parecía unha barbaridade, que en Galicia preséntanse hasta 300 solicitudes por cada farmacia que se vai a quitar, que é o sitio de España onde máis xente se presenta para adquirir unha farmacia. E o que promove a lei esta é que eso quede deserto, que as farmacias grandes sigan tendo pois un pouco o negocio cos medicamentos, olvidando ese servicio público, porque realmente se quedan desertas son as das zonas rurales, porque son as menos atractivas de maneira económica. E, ademais, nesa lei tamén ven o que decía do botiquín, que permite que haya farmacias que, como queda deserta eso, sin ter outra licencia de outra farmacia, podan dar ese servicio, polo cal volverían a facer negocios sin poder facer a apertura dunha farmacia nova nesas zonas rurales. Eles o que reivindican, e de feito pronto terán, polo que comentaban, reunións a Consellería, porque o que eles reivindican é que esa lei ten que cambiar, que realmente hai que modificala porque perxudica a labor
a labor de servicio público que debe de ter unha farmacia, que ao fin e ao cabo non debe de verse como un negocio só económico, sino como un servicio público para o acceso á medicación a toda a xente, non? O produto popular. Ben. Sí, non hai moito máis que fazer. En todo caso, esa dúbida nós tamén estaríamos tendo esa aclaración. Perdón, xa sei que o que vou facer agora é un pouco impertinente e incluso vai en contra das recomendacións que o señor secretario con moi bo criterio nos recomendou aos membros desta corporación. Pero se é o caso, eu o que proporía a esta corporación é engadir no acordo que se cambie a lei, se a lei realmente é a que impide que tal solicitar a Consellería de Sanidade a finalización do expediente tal é a transformación da lei que impide que unha vez que renuncian dous quede bloqueado unha lista onde hai 300 persoas, polo que acaba de dicir o señor Alamán, pois non unha lista. Claro, entón, a mí o que me parece que, a parte de solicitar, efectivamente, xa sei que é, xa o dixen ao principio, que era unha impertinencia, pero bueno. Bueno, non sei que decir, os proponentes son o Partido Popular, en todo caso, medio secretario hai que mirar. Efectivamente estamos incumplindo o que con moi bo criterio nos recomendache, pero traelo por escrito que facilitaba moito máis todas estas cousas. Aparte disso, o que hai que ler é a redacción da lei, porque non sabemos se estamos ante un mandato literal da norma ou a unha interpretación que fan dentro da Consellería para a provisión dos despachos de farmacia. Por eso, o mellor engadir eso a proposición queda un pouco fora de lugar. O Goberno vai intentar que o expediente siga adiante, sexa como sexa, sacando o novo ou que llegue adiante este, e se vos parece ben, votamos así tal como está. Votos a favor da moción, aprobase por unanimidade, e pasamos a parte de control de órganos de goberno. Damos conta dos decretos da alcaldía e quería informar das seguintes cuestións. Como saben, este domingo vaise a pôr en marcha a plataforma de venta online no Concello, que sale pois de unha subvención solicitada por este Concello, por este Goberno a Diputación da Coruña, e unha iniciativa que tivemos para elaborar esta plataforma online, poñela a disposición dos comerciantes da Pobra, e que na mesa de comercio que se celebrou fai uns cantos meses, pois acordouse que sería o centro comercial de AN, que levaba xa traballado neste tema durante moito tempo, que levaría a cabo o traballo, que hai que facer coa empresa que realmente fai o traballo técnico, pero queda moitísimo outro traballo do que se encargou ao Centro Comercial Alberto de Almo, que queremos agradecer públicamente, e esperemos que sexa un éxito que sirva para dinamizar o comercio local. Tamén xa anunciamos que en moi breve, xa temos unha data posta, pero prácticamente pechada, se vai inaugurar tamén o espazo coworking, o espazo colaborativo que está situado no Lagar, como ben saben. Celebrouse tamén a Mesa Local do Comercio esta semana, donde, bueno, entre outras cousas, aprobouse un proxecto para solicitar unha subvención por parte da Praza de Bastos, da Asociación de Usuarios e Usuarias da Praza de Bastos, e se trataron outros temas de dinamización do comercio local, de acordo coas distintas asociacións, con a Asociación de Consumidores e Usuarios e os comerciantes e empresarios, que estiveron presentes e participaron na mesma. Tamén unha reunión do Distrito Forestal, donde tamén quero decir que se nos felicitou polo traballo desenvolvido pola Brigada Antiincendios o pasado ano, no desbroce especialmente da ruta da senda que sube dende a Visarela, por a eficacia do desbroce e porque se supón un cortalumes tamén importante desde o punto de vista do distrito, que a súa función última pois é unha delas é impedir os incendios. Nesta reunión se falou de varias cousas e unha delas pois é o compromiso de todos os concellos, a ver se somos capaces de cumprirlos todos, de que se saque ao mesmo tempo o concurso para que se presenten as persoas que queren traballar nas brigadas antiincendios, para evitar o que se viña dando, que era pois o salto, digamos, de unhas persoas a outra, dunha brigada a outra de distintos concellos, pois para intentar, en vez de traballar un número de meses, pois traballar un número de meses maior, e sempre significa un menoscabo para o concello que se marcha unha persona, porque ten que tirar a lista, etc. E a veces fai que as brigadas non estén funcionando ao 100%.
foi o principal motivo da reunión e, bueno, todos os concellos nos amosamos de acordo, pero con valorando as dificultades que ten facelo así, porque tamén existen distintos soldos para os traballadores e o idóneo sería igualarlo, non? Tamén unha reunión onte precisamente coa directora xeral de Gandería, Agricultura e Industrias Alimentarias, Belén do Campo, que veu ao Concello de Lousame, onde estamos convocados o Concello de Lousame, o da Pobra Camiñal e tamén o de Rianxo, para entregar unha pértega de 25 metros de longitude para conseguir eliminar con maior eficacia os niños da vespa velutina que está causando, está expandíndose cada vez máis por esta zona. E, bueno, é unha ferramenta que tamén agradecemos públicamente e que agradecemos o traballo do voluntariado de Protección Civil a hora de retirar estos niños, non? Conseguiremos chegar a aqueles que era moi difícil ata agora e sempre informando que somos uns dos concellos que, digamos, asumimos unha competencia que realmente é de medio ambiente, que, por lo tanto, temos que agradecer a los voluntarios de Protección Civil e as voluntarias que colaboran desta forma para tratar de frear esta praga. Tamén se informou a directora xeral deste tema en concreto e da necesidade de que podamos cobrar por retirada de niño, igual que fan os GES, que se paga os grupos de emerxencias, non recordo os GES que hai en distintos concellos, que tamén nos podemos cobrar porque le pagan 50 euros por retirada de niño, non? Tamén é xusto que se le pague a un concello en que faga a través do voluntariado. Tamén informar que recentemente recibimos de novo visita de aduanas para seguir recabando información sobre o contrato de Viacua. Neste caso, viñan, sobre todo, a comprobar que o acordado no contrato se cumprira e, sobre todo, certificados de obras realizadas que se comprometera Viacua a Coages, naquele momento, a realizar. Foi un traballo tamén que hubo que realizar por parte de Secretaría Municipal e de Secretaría Xeral e de Arquiveira para topar toda esta documentación. Non foi posible atopar toda, por desgracia, pero mandamos todo o que parecía no arquivo. Ben, mocións de urxencia. Rogos e preguntas. Non hai rogos e preguntas, levantamos a sesión. Boas noites.